falaron moitos compañeiros. Eu creo que a política non son ensaios de laboratorio. A batalla xa está aí, está na rúa, e a batalla é pola vida das persoas. E isto non é un eslogan, isto está aí. Non se pode considerar que poden ser iguais as estruturas políticas nunha conxuntura socioeconómica que en outra. Non poden ser iguais as estruturas que crea xente nova hoxe en día, cando a xente nova de hoxe en día ou ten que emigrar, ou ten que estar no paro, ou ten que cobrar salarios que non lle dan para vivir, para independizarse, etc. Non poden ser as mesmas estruturas cando hai xente que pasa fame, que non ten para alimentar os seus fillos, ou cando hai xente que se lle retrasan os tratamentos de hepatitis C para poder sanarse. Non pode ser as mesmas estruturas que fai 20 anos, cando xeración tras xeración a impresión era que íbamos para mellor, cando agora vamos para peor. Galicia perdeu nos últimos 7 anos, cada ano 15.000 habitantes, nos últimos 3 anos o saldo migratorio foi negativo, morreron vacas porque non se lles puido dar alimento nas granxas, e iso non é un feito allado como nos queren facer creer. Desafiuzáronse nos últimos 7 anos unha media de 2.500 familias en Galicia. Non podemos ser alleos a eso. E o pobo galego non se pode confundir a anemia das organizacións políticas, se cadra, nacionalistas, ca anemia do pobo galego. Porque o pobo galego saliu a loitar e logrou a hegemonía na rúa. A hegemonía na rúa hai que trasladar ás institucións, unhas institucións que non nos valen se non é para alimentar e retroalimentar a rebelión cívica que houbo cando se tirou abaixo o anteproxecto de lei de agricultura, cando se está pelexando polos tratamentos da hepatitis C, cando se botou abaixo o proxecto de Corcoesto da mineira canadiense, da poderosa mineira canadiense aliada a poderes mediáticos e fácticos. Esa hegemonía é a que está na rúa e temos que levar as institucións para mudalas de arriba a baixo. Por eso nós participamos con esa xente que está pelexando por eso. E o nacionalismo é o medio que nós creemos que é útil para mellorar a vida das persoas. E hai outra xente que está na nosa trincheira, que está por loitar pola vida das persoas e está con esa xente que sufre frente aos poderosos e que pensa que ese non é o instrumento, non é o medio. E con esa xente que a que estamos tratando de tecer alianzas. E esa xente a que temos que respetar. E non se pode ser nacionalista cando se lle chama parvo ao pobo galego porque non opta pola miña opción. Entón, con esa xente que estamos tratando de tecer eses mínimos comuns que nós creemos que pasan tamén para mellorar a vida desas persoas, porque Galicia conte con soberanía e que sexa soberano para decidir as políticas que lle convenen. Por eso animámosvos, e xa sei que esta é a vontade deste foro, a tecer esas alianzas necesarias, porque non vai haber moitas máis oportunidades. Hai que ganar as eleccións galegas para poder darnos unha oportunidade como país. Moitas gracias.